Ola boas, os vou falar sobre o conector micro-USB de estes punteiros. Porque cando eh, presento o punteiro tal, suelo decir que teñamos moito cuidado a de cargarlo. Vale, normal, os teléfonos, normalmente eu mos cargo por culpa do micro-USB. Se con bolsillo, entra mi eles no bolsillo, entram e virutaneles, e de chuzar, e deschuzar chuzar, e da, e da, e acabo por aquí. Vale? Polo micro USB. Levo 4 o 5. Vale? Debo decir que os micro USB non rompen. Os micro USB rompémolos. Que distinto. Generalmente porque vamos a correr, porque chuzamos o revés e non entra e chuzamos, entón nos los cargamos. Ou porque unha vez chuzado non nos parece de abondo que chuzamos e seguimos chuzando. Entón acabamos reventándolos. Se non rompen, rompémoslos. Eh, un módulo micro USB é isto. Isto é o que vemos aquí dentro. Vale, e son estándar, eh? Eh, non hai un de hacer un inoxidable de 4 quilates. Non, non, son estes. E son pezas delicadas que hai que tratar con un mínimo de delicadeza. Vale? Eh, dirame algún espabilado. Mete o micro USB tipo C. Bueno, tamén podemos meter un micro este se ve tipo C, pero se si vos fixades non é moito máis grande ni moito menos delicado. Ven sendo a mesma merda. Vale? Son eh, peciñas moi delicadas que de chuza, de chuza, chuza, de chuza, pois se acaban fastidiando. Vale? Como solucionamos este problema? De forma moi doada. E ainda teño un par de solucións máis que, virán no futuro, si cadra, porque esta non me disgusta e vai moi ben. Pero bueno, o primeiro puntero que fixemos, fixémolo fai tres anos e sigue fórmulando co mismo micro USB, ainda non o rompimos e sigue fórmulando. Por lo tanto, ter cuidado á hora de cargar, e ser cuidadosos. Cando collamos o micro USB, miremos a parte plana e poñamos a parte plana por sitio. Vale? Non chucemos pa diante por chuzar. Va. No punteiro vai instalado aquí. Vai instalado aquí, vai moi ben, porque o teño instalado contra a parte da madeira, polo tanto vai totalmente protesido e agarrado. Está perfecto. É dicir, podes facer, pode facer 40.000 formas, pero está perfecto. Non lleves o problema. O único problema é que se metemos ao revés ou cando estamos metendo, parece que non nos chas da bondo, e se seguimos chuzando, non lo vamos a cargar. Vale? Bueno, como poder evitar isto? Nin con micro C, con leches. nós eh, nos de dúas maneiras. Primeiro, dotando o puntero dunha batería que dura 15 días. Vale, se a batería dura 15 días, non vamos a cargar como teléfono todos os días, vamos a cargarlo cada 15 días. Por lo tanto, en 15 días, nos vamos a forrar 15 veces ter que conectar o, o puntero, como mínimo, porque dura 15 días funcionando, máis ou menos, xa que lle dura un mes, eh? Vale, aí xa fixemos unha solución boa. Non podo entender que se deis un punteiro destes e antes dos 15 días veña roto. Aí non o podo entender, é dicir, que na primeira carga xa fixeche. Non é tan difícil, tío. E xa está, non chucemos hasta que chega a yugular, porque non ten yugular. Vale, chuzas un pouquinho, xa está cargado. E quitase, e chuzamos un pouquinho, e xa está cargado. Tampouco me facer como aquel que dica, eba, eh, puta, non me carga. e o único que facía era bicalo. Non, hai que chuzalo, pero xa ten un tope. Cando chuzamos, ten un tope. Mira, eu aquí acabo de cargar e descargar eh, xa máis de media oceana de veces, e non me cargue o cacharro, como pode ser? que nos carguemos o cacharro en 15 días. Ten cuidado, vale? Vale. Outra solución. Grandes males, grandes remedios. Esta. O micro USB está por debaixo. E isto podemos cargar pois de esta maneira. Así de fácil. Ven con imán e simplemente o ponemos e o quitamos. É moi fácil de cargar. Vale. Por lo tanto, eh por lo micro USB este puntero non pode romper. Bueno, o día mañá rompo cable, pois comprar outro. Este os cables, os cables rompen. Este cable tamén despois do tempo pode romperse, pois estropeo cable e, e hai que cambiálo, pois comprar ese outro cable. I metede se non sabe onde o comprado, me pedid e xa lo mando, pero en principio máis fácil non, non podo poner. O mellor, algún día, podemos facer como te meter o dedo e carxar así, mmm, por telepatía, pero non pode ser. De momento, hai que meterlle un cable. Ok? Aí o tendes. Surxo podes meterlle? A ver, que non é cuestión de complicarse. É moi fácil. Cable, esa está. Non me rayar a cabeza. Facilísimo. Ok? Calquer cacharro electrónico destes, leva un micro USB. Deste xeito, deste xeito, ou deste xeito. Vale, e o que fixen é ao micro USB meterle un macho, eh? e o macho é onde se pega isto. Mais fácil? Imposible. É o que hai ter cuidado co micro USB, porque, claro, este punteiro lle vou mandar a un amigo con este sistema. Os anteriores a este non tenen este sistema. Non se lle pode poñer? Pois sí. Comprades un cable con cargador magnético e e lle colocades este. A parte, a testa ben. Vale? Aí está. Vede son micro USB? Bueno, pois pues nese micro USB e non o cargar xa a primeira. É un micro USB. E levo unha parte plana. A parte plana podemos ir a por para arriba. Tamén hai micro USB tipo C con isto. Pero... A ver, o que eu fajo leva este. O que outro fan leva outras cousas. Pero eu fago este. Vale? E a partir de agora, e hasta fin de existencias, Era así, ok? Solucionado un problema con micro USB Peña!